Mirade, si temos gobernos tripartitos entre socialistas, nacionalistas ou as mareas de Podemos, ao final haberá que decir sí, sí, señor, o señor Sánchez. Pero o problema non sería decirlle sí, señora Sánchez. O problema é que cando se dice sí, señora Sánchez, hai que decirlle sí a Pablo Iglesias, Podemos, e sí o independentismo catalán e o independentismo vasco. Este é o grave problema. O problema é que a chave de Galicia non pode estar en Barcelona. O problema é que o diñeiro que ven a Galicia non se pode decidir en Tarragona. O problema é que o diseño de España non o pode dicir nin Batasuna Bildu nin Esquerra Republicana de Cataluña. O problema é que as infraestructuras de Lugo non se poden pactar con Esquerra Republicana de Cataluña porque senón xa sabemos como acaba. Lugo non vai a ter ninguna infraestructura acabada na próxima legislatura. O problema, queridos amigos, é que ou nos defendemos ou senón, evidentemente, perderemos. Eu veño aquí a propoñer que nos defendamos democráticamente, cos votos, coas maiorías, e que fagamos unha diputación de Lugo que coa Xunta de Galicia dinamice a provincia de Lugo, e unha diputación de Lugo que coordine os investimentos sociais e os investimentos de infraestructuras e os investimentos de equipamento e os investimentos de abastecemento e saneamento de auga para facer realmente unha Ribeira Sacra que estea en disposición de competir unha vez que obteña o recoñecemento de Patrimonio da Humanidade. Tanto monta, monta tanto o PSOE, o BNG e Podemos. Alternativa, o PSOE, o BNG e Podemos, se chama Manolo Varela, se chama PP, se chama Gobernos Unidos do Partido Popular en todos os concellos de Lugo. A miña consideración máis axeitada, ¿no? Pero se o podemos superar, vamos a intentar superarlo. Intentarlo, o que está claro é unha cousa. As chamadas que tuven, e por os ofrecementos que tuven, que media seguiremos de ruta. Pero antes de empezar, gustaría... Fai 8 ou 9 anos, sempre o tuve un partido no mesmo lugar para mandar un mensaxe moi claro. Enxantada a unidade, enxantada hai un partido potente. Este partido nos pode dar gran... A pesar de que andamos por aí da mesma edad... No. En segundo lugar, a todas as persoas que enxantada que un fermoso lugar ben merecía a pena de volver a recuperar.